anticuerpos contagios en que así se considere clínicamente para poder cribar con mayor celeridad e asignar los documentos que prepare la Xunta de Galicia. Por tanto, asociados. Seguimos no ámbito da COVID. Hoxe vamos a proceder a asignatura dos documentos hacia os administradores e vos poderá os concellos. As multas se ingresarán nas facendas. Recordarán que motivamos os transportes a pesar do estado de alarma de que estaba o mes de marzo. Esta inserción de IE permite as empresas de transporte e manter emprego fijo. Agora poden recibir outros 20 millóns de euros e totalizar a axuda do presidente. A primeira, 30 millóns de euros para personas trabalhadoras. Outra, neste momento levamos recibidas 17.009 solicitudes. Acción de feira, transporte de taxi, transporte no medio rural, a primeira línea, que ten un importe de 30 millóns de euros.